Pois os meus comezos na música foi tardío, empecé sobre os 17 anos e foi moi casual, porque a mí, de feito, esta música, a música tradicional, a música de raíz, a música folk, bueno, gustábame, pero tampouco era unha cousa que me apasionaba moito. E nas viaxes cos meus pais, que íbamos á aldea, a casa dos meus avós, pois, claro, meus pais somos apaixonados totalmente de Fuxan aos Ventos, do Milladoiro, sabes? E entón estaba sempre con esas citas, non? Eu intentaba poñer, pois, a Queen, a Pink Floyd, a Dire Straits, e meu pai dicía, no, es mi coche, aquí, se pon lo que quieres yo, tal, no, pero papá, eso es una mierda, tal. E entón, pero había unha cinta, que había unha peza que me gustaba bastante, que era, bueno, unha revirara de Pontevedra que Milladoiro tituloulle Auga das Baladeiras, non? Que está é o primeiro tema da cinta, claro, da cara A dun disco de Milladoiro, bueno, a cinta tamén, que se chama Galicia no País das Maravillas. E entón, esa peza gustaba moito. Eu, claro, tocaba flauta de pico desta do cole, e no cestón onde tiñemos cousas antiguas, pois busquei a flauta, topeina e saquei esa peza. Despois saquei o disco inteiro. Despois comprei outras flautas. Despois xa quería tocar a gaita. Despois xa quería tocar a... Pero foi todo en esos 17 anos. Eu con 18 anos xa estaba con ela. De feito, claro, eu dixen, papá, que quero tocar a gaita e tal. E meu pai, claro, todo, bueno, ele estaba flipado, claro, que tocar a gaita, e a miña nai tamén. Pero dixeme, bueno, se aproba a selectividade, hai gaita, se non, non hai gaita. Entón, papá, la gaita, a selectividade, o sea, xa foi un incentivo a maiores e ata agora, macho. O sea, despois xa de aí, xa o grupo folk, xa estiven con Enrique Otero en clases de gaita, despois con Mosenas despois me meteu en Saraval na banda de gaitas, con Antón Corral, coñecín un mundo increíble, non? Despois fixen un grupo xa folk con xente de Saraval primeiro, despois xa me pasei tamén a corda, porque, claro, gaiteiros e flautistas había mogollón, pero xente de corda, pois había moi pouquiño, non? Entón xa, no primeiro grupo que tive así importante, con Salterio e Veladona, pois me dicía, mira, macho, aquí hai que tocar un pouco de corda, que desto non hai, del raca-raca. E entón xa me metí primeiro en guitarra portuguesa, despois me pasei o buzuki xa aos 2 anos. E claro, estou falando pois máis ou menos de con 20 anos xa andaba con todas estas mans. Iba ao ensayo con un teclado, con un buzuki, con unha flauta traveseira, con gaita, e con todo. E ata agora. Despois aí foi un punto de inflexión moi importante, pois coñecer a Pancho Álvarez. Pancho Álvarez despois me mandou a banda de Uxía, con Uxía Senlle, e xa despois foi un sospeitoso habitual de moitísimas bandas, non? E sobre todo despois tamén foi un punto de inflexión moi importante coñecer a Rodrigo Romaní no disco de Susana Seivane, que foi de casualidade, porque fallou o flautista que iba a gravar o primeiro disco de Susana Seivane. Entón falaronlle de min, Rodrigo non me coñecía e dicía, bueno, pero se non o coñezo, que non sei como toca, tal, non sei que. Entón chamaronme de, mira, tío, que hai un problema aquí. O venres, chamaronme un venres, e o luns tiña que gravar o disco de Susana Seivane, tiña que estar a flauta gravada. Partituras en si bemol maior, menor, bueno, un Cristo. E eu mirei, Josiño, este é o teu tren. Si te pasas todo o fin de semana mallando o disco de Seivane e isto sae, este é o teu tren. Porque claro, a Rodrigo Romaní tamén estaba xente de Milladoiro, Ferreirós tamén andaba por aí, Nando Casal. Para mí eran ídolos, o sea, era xente, éramos top, eu iba a todos os concertos de Milladoiro xa daquela. E bueno, axudoume moito pois, a miña parella, Elena Paz, a preparar todo iso, porque ela era de clásico, de piano, eu leía malamente, e estiven todo o fin de semana sacando o disco de Susana Seivane, e aí está, o primeiro disco, esta flauta de Xosé, e aí xa entrei na escola, Rodrigo quedou moi sorprendido porque, pero este gicho, de onde salió, cando aprendeu todo isto, tal, pois dimos ya as partituras o venres pola noite, tío, non daba crédito e tal. E bueno, tal, agora despois pues, a outra, despois con Rodrigo sigo tendo moi boa amistade e tal, e despois xa coñecín a Pintos, a toda a xente da escola, a Quinchesteira, Begoña, bueno, con Begoña somos xa amigos, compañeros dende fai moitos anos.
E, bueno, ya está, máis ou menos ata agora. O panorama musical galego, bueno, eu creo que a música galega, bueno, máis ou menos goza de boa soeda, hai moitas situacións, hai moitas formacións musicais, se están xerando moitas cousas moi interesantes, e hai como un pequeno resurdimento. Eu estou mirando, pois, xente nova, no? Que se achega a música tradicional, que sí, a industria non acompaña o que está sucedendo, eso está claro. A industria é unha basura o que temos aquí, comparado con outras tradicións. Xa non hai que ir a Irlanda e Escocia, que eso xa é outra película, pero xa comparando con Portugal. A música tradicional, a música de raíz, a música popular en Portugal ten industria, o sea, non solamente o fado, sino tamén as músicas máis como se son ranchos portugueses. Hai unha industria, pode ser mellor, pode ser, pero hai unha industria, que non hai industria. O sea, é casi imposible vivir da música. A música viven, pues, poderán vivir os dous grupos históricos que levan aquí, pois, 40 anos, pero pouco máis, ou algún artista solista, pero incluso a xente que ese solista ten na banda non pode vivir da música, ten que compaxinar, pois, con outra actividade escénica, con outros grupos, e tamén co rollo didáctico, porque solamente dos grupos non vai a vivir. O sea, eso, primeiramente, a industria non está á altura, nin ao nivel da música galega, nin de coña. Despois, o panorama, tal como está. Bueno, hai unha cousa que é bastante xusta, que é a música de raíz e a música, bueno, que ven das pandereteiras e todo eso, e é xusto o que está sucedendo. Tampouco era xusto que os grupos folk nutríranse moi directamente, sin nombrar as informantes e sen facer iso. Era unha irresponsabilidade onde eu eu vivín eso, e seguramente que fun partícipe, evidentemente sin darte conta, no? Pero mirabas como, bueno, isto é de todo o mundo e non se nomeaba esas cousas, no? E iso pareceme un erro bastante grave que tivo a música folk nos 90, sobre todo 2000. E entón, claro, era como un boom de música instrumental. Nos facer un tema cantado era unha anécdota, ou dous ou tres no repertorio. E entón a música cantada, a música de raíz, a música de tradición, era como unha débeda que tiña no folk, porque en calquer outra, o sea, te vas a calquer outro sitio, Portugal, Bretaña, Escocia, Irlanda, calquer sitio, a música cantada é tan importante como a música instrumental, está ao mesmo nivel. Pero aquí había como un desnivel de que tiñas que facer un grupo de música instrumental e cantar dous ou tres temas, e xa estaba, non? E entón, eso era a moda que estivo aquí, pois, moitísimos anos. Estou falando dende os 80 que empeza Milladoiro e Loro na Lubre ata casi fai pouco, sabes, que empezan, había excepcións, por suposto, como algunha Mercedes Peón e tal, pero eran pinceladas, sabes, poucas solistas, tal, non sei que, sí que viñan de música de raíz, pero que facían unha anécdota dentro de un mare magnum de música instrumental. Entón, hai unha débeda que hai que darlle agora, e é o que está sucedendo agora, sabes, pois, Tanxugueiras, evidentemente, foi o grupo máis importante, que rompeu con todo ese rollo, seguramente, pero, bueno, xa Leilía viña pegando de antes e toda esta historia. E hai como unha débeda que me parece xusta, que ten, agora sí que estamos falando do xeito contrario. A música instrumental, ninguén a quere, non se programa. Entón, dis, bueno, ni tanto ni tampouco. Eu supoño que ao final haberá un establishment onde as dúas cousas convivirán, sabes, xuntas ou separadas, pero que convivirán, porque eu estou mirando que a xente xa di, estou como un pouco cansa de pandeireta e tonalidade frígida. O sea, está ben, pero ir a un festival ou ir a un concerto de tres formacións musicais onde todo sexa o mesmo, sexa do que sexa, é cansado, porque ademais hai outras fórmulas para expresar a nosa tradición. Entón, eso por un lado, na cuestión estilística instrumental versus música de transmisión oral, o sea, música vocal, música de pandereteiras, ou como se que chama. Por outro lado, tamén miro que o panorama actual, que está moi ben a innovación que se está facendo, que é unha innovación entre comillas, porque a música electrónica con música de pandereteiras está feita no 90 e pico. Por exemplo, hai que ir ao disco de Anxo Lorenzo, Espírito 96, eso está feito xa. Evidentemente, innovación, rompedora e vanguardista, me parece, evidentemente, se están adaptando as fórmulas da música electrónica actual a
antes se levaba dance, hip hop, agora se leva pois trap, ou o que te queiras, pero se está facendo unha reinterpretación. Moita xente está facendo e non se dá conta de que eso xa está feito, fai 30 anos aquí en Galicia. E me parece ben que se faga, e me parece ben que se adapte, e que a música de transmisión oral chegue ás... se pode chegar ao mainstream, pois que chegue ao mainstream, como fixera Tanxugueiras, non? No seu momento. Pero o que si vexo é que é o de sempre. Cando saiu Milladoiro, todos querían ser Milladoiro. Cando saiu Berrogueto, todos querían ser Berrogueto. Agora saiu Tanxugueiras, todo o mundo quere ser Tanxugueiras. Música electrónica coas mesmas bases, está non sei que, e o único que cambia é a melodía da... O sea, hombre, non poden facer os mesmos temas que en Tanxugueiras, pero fan outros. Pero realmente a fórmula é a mesma. E eu son dos que pensan que eso é peligroso. Vamos a, por mí non, ni para a música, é peligroso para os artistas que deciden e as artistas que deciden facer iso. Por qué? Porque o original é o que vale. As copias funcionan, sí, as copias funcionan mentras a xente que se dedica a facer programación, mentras as programadoras culturais, pois pidan esa música. Cando se cansen desa música e aparezca outra, todos os artistas que son a copia, porque hai copias moi boas, pero entre que se sexa unha copia moi boa ou unha reinterpretación moi boa, pero realmente do original, non van a querer ese rollo. E de feito, eu estou mirando a moita xente e parece que hai como unha fronteira nos montes de Lugo, sabes? Saír de Galicia con esa música é moi difícil, moi difícil. Primeiro, a xente non entende o que está pasando, despois a fórmula que se escolle, vale, música electrónica tal, non sei que, pero o espectáculo de Tanxugueiras eu mirei no Festival da Luz, é impresionante, un festival mainstream, vamos, de primeirísimo nivel. Si saes con esa proposta fora de Galicia, pois, por suposto, que é unha proposta vendible, tens que facer unha proposta, pero se alguén mirou Tanxugueiras, realmente quere mirar outro grupo como Tanxugueiras? Esa é a miña pregunta. Se fora así, esos grupos sairían máis fora de Galicia, porque eso realmente é estar na industria e estar no mercado e vender o teu produto. Se o teu produto solamente o vendes aquí porque dependes da administración, amiga, amigo, mal futuro, porque solamente vas a depender da decisión dunha persoa que está detrás dunha mesa para decir, ven a tocar o meu concello ou ven a tocar o meu festival, e non de que a xente realmente este demandando esa música. Evidentemente, por outro lado, está a parte boa que a música de raíz está revolucionando todo o xito de relacionarse e todo iso. Pues, solamente hai que ir a festa da Fonsagrada, que fai 15 anos había 150 persoas. Ahora son miles e miles, pues, que todas as persoas que se xuntan ali, e eu, vamos, estou indo os últimos anos e fico abrallado, é unha pasada, non? E é unha pasada que chame a xente nova, xente de 20 e pico anos que este bailando, que se este relacionando, que este, pois, o que sea, pois, facendo amistades, ligando, non sei que fagan parellas, todo eso é alucinante. E iso é gracias á música de raíz, inda que se fagase con música electrónica ou a pelo, sabes? O sea, e iso é a parte boísima que veu a traer, pois a música tradicional galega, a parte vocal, por suposto. E máis ou menos é como vexo así a situación do panorama actual. O sea, tan importante, e hai que estar tan agradecido e tan agradecidas ao asociacionismo, sabes, as asociacións culturais, porque é unha nevera que está conservando as cousas e que está procurando que estas cousas continúen. E hai moitísimo esforzo, hai moitísimo tempo de calidade perdido non remunerado. Non sei, coñezo moitas, levar toda a vida, acabas tocando moitas asociacións culturais e tal. Vigo, na Bisbarra, hai unha federación de asociacións culturais, é unha salvajada. Na mesma rúa pode haber un centro cultural e unha asociación cultural competindo a ver quen ten a mestra de canto, o mestre de gaita, a mestra de percusión, non sei que. E iso me parece maravilloso, porque tamén unha saída que aporta, bueno, pues que te aporta a remuneración algo que te gusta facer, o sea, que son o máis maravilloso que pode haber nun traballo que ti te dedicas laboralmente a algo que te gusta, ¿no? Pero claro, eu, cando iba a outros sitios, a outros países, pues miraba que eso non existía.
Aquí non hai unha asociación así para tocar gaitas. Si é na Priovari, pero tens que coller aí un autobús e irte. Coño, o sea, na rúa no, ¿qué dices? Tú estás loco, aquí vienes a tocar al bar y con suerte, ¿sabes? Y los jueves y tal, no sé qué. Pero, o sea, este xeito de que existan, porque poden ser centos de mestras e de mestres en Galicia que ensinan danza, canto, percusión, instrumentos como gaita, violín, agora está incorporándose o violín, zanfona, tal. Iso non é normal en ninguna parte do mundo. Iso é único e exclusivo a Galicia, que temos que conservar, que temos que manter, e evidentemente eu creo que dende outras entidades, o sea, porque, bueno, as administracións xa sabemos como van e tal, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación e tal, deberían, por suposto, salvaguardar todo iso, e deberían de axudar moito pois, a que poda ter un fin, ademais de didáctico, para que toda a xente, pois, por 20 euros, por 25, por 30, non sei que poda aprender o que queira, pero que se manteñan postos de traballo, que teñan as sueldas a ese nivel. Pero tamén dentro das entidades, por exemplo, como a SGAE, o sea, a Sociedade Xeral de Autores, a miña pregunta é a seguinte: se eu toco un tema tradicional, xenera dereitos de autor, e ese tema é un tema tradicional e de dominio público, e un tema tradicional galego, como é posible que a SGAE non revirta na mesma música tradicional a través de asociacións culturais, porque ese diñeiro que se está xenerando é xusto que revirta en sitios como as asociacións culturais, que están conservando que eso se manteña. Tú, na asociación cultural, vas a tocar a gaita e te vai a ensinar buxeos verdes, te vai a ensinar todo eso para que aprendas a tocar a gaita, e despois é o primeiro escalón para chegar igual ao mellor escenario do mundo. Eu creo que todas as gaiteiras, todos os gaiteiros, todas as cantantes, toda a xente aprendeu nunha asociación cultural. E entón, temos que ser testigos deso que está sucedendo, e dende as administracións e de outras entidades como os GAE teñen que ser responsables de que eso perdure e se manteña, porque ao final sempre estás tirando da boa vontade da xente que está na asociación cultural, e non me parece xusto, sendo unha labor tan importantísima. Bueno, sí que por un lado a Requinta non é que goce de mala saúde, porque temos máis ou menos cerca dunha dúcia de artesáns que fan requintas, ademais igual moitos outros instrumentos tamén, como gaitas principalmente, pero bueno, ter unha dúcia de persoas que saquen instrumentos como requinta, pois eso significa que a requinta de mala saúde non está, non? Sí que, bueno, eu observando así, sí que tamén na nosa escola estamos sacando, pois, moita xente se matricula para aprender a tocar requinta de todas as idades e con múltiples obxectivos, simplemente para ocupar o seu tempo de lecer, ou porque queren tocar nun grupo a requinta, ou porque queren subirse a un escenario, ou porque queren dar clase no futuro, tal. Pero si é certo que, inda que a requinta, eu vexo que pouco a pouco, sensiblemente, pois, vai ocupando o seu espacio e se vai mantendo, eso é certo. Sí que, o que me comentaba de sí que é certo que é como está moi concentrado nun sitio, o sea, moi zona Rías Baixas, tal, e a medida que te vas metendo ao interior, o que vas subindo cara ao norte, esa intensidade que hai de flauta de requinta, pero tanto de requinta como de calquer outro tipo de flauta de madeira, vai como desaparecendo e queda moi espallado. Sí que sería interesante, de algún xeito, que sí que fixeran cousas aí cando estaba Folque de Lalín moi presente aí en Santiago, pois sí que había tamén clases de requinta ali, con Roberto, creo que era, que lle daba clases, si mal non recordo, pero sí que vexo que está todo moi metido, bueno, tamén ali onde se iniciaron todos estes grupos, Musicas, Noitarega, Ardente e tal, pero sí que sería interesante facer un poquinho de conexión, porque tampouco vivimos tan lonxe, inda que parezca, pero non, o sea, lonxe é irse a León, pero sí que estaría guai interconectar o interese por este instrumento coa xente que podemos
tanto dende artesanía como de mestras ou de talleres que se podan facer para conectar a xente a este instrumento, porque é un instrumento moi interesante. Podes tocar na casa, non faz tanto ruido como se sacas a gaita, que xa sabes que tes unhas horas moi determinadas e todo este rollo, e para chegar, tanto para chegarse como para, se estás xa noutro instrumento, para probar outro, bueno, a requinte é un instrumento maravilloso, e estaría moi ben, pois, favorecer este tipo de, o sea, chegar a requinte a sitios que resulten interesantes para chegar, eso sería moi importante, moi interesante, sí.